última parada levounos até Melide, que acollía o concerto da modalidade folk. Guezos coa Añadeira e Soños como grupos participantes. Berro Güeto foi desta vez a mestra de cerimonia. Somos Guezos, vimos dende Ourense. Todo que se faga a nivel de axudar a xente que está intentando sair é sempre moi positivo. Nos que partimos dende a independencia máis absoluta, pero independencia a nivel de productora, a nivel de discográfica, como comentaba antes Roy, toda esta serie de iniciativas que nos fagan participar e estar en contacto con ambientes máis profesionalizados da música, pois para nós é todo pois un avance cualitativo. Entonces nós estamos ali en Ourense, no noso local de ensayo, na nosa casa ali pouco hai, e ter esta oportunidade de salir, de dar un pasiño máis para adiante, para nós consideramos que é importante. Bueno, somos Coañadeira, un grupo de Ourense. Estas iniciativas non sobran e hai que gabalas por iso, non? Pero o máis importante é que non se queden nunha anécdota, senón que sexa algo para poder pues, ir un poquinho máis aló, non? É unha idea boa. O problema é que en Ourense non hai ningún sitio dentro da rede, ou se o hai non o coñecemos, polo tanto non está suficientemente publicitado, non? Pero bueno, é unha iniciativa que axuda a xente que estamos empezando, claro. Adeus de parte de Coañadeira. Pois nós somos o grupo Soños, bueno, levamos xuntos desde o 2003. Sí, pois eu creo que son iniciativas que levan, bueno, como Ensaio no Camiño, que empezou este ano, ou a rede de locais que empezou o ano pasado. Penso que son unhas iniciativas fantásticas e que se debe potenciar por parte das autoridades. Debese seguir potenciando, debese, digamos, por máis diñeiro para todo este tipo de cousas. Penso que os grupos tamén ten que participar en todo isto e para adiante. Non ten desespero, non. Você me ensinou un millón de coisas. Teño un soño en miñas mans, amanhã será un novo día. Certamente eu vou ser máis feliz. Na verdad que no noso caso, home, sempre costa arrancar porque non é fácil, pero tuvemos moita sorte e acertamos tamén na época, non? Foi unha época de resurdimento da música galega onde todas as condicións se deron para que o noso traballo fora adiante. Creo que mellor que nunca, na que pode parecer que houve unha época mellor, fai uns anos, cando aquel famoso boom da música galega, que se escoitaba, que se editaban moitos discos,
Eu creo que en canto a cantidad de grupos e calidade dos grupos, non só de grupos, sino de solistas, e que ao mesmo tempo temos un abanico moito máis aberto do que había quizá fai uns anos. Evidentemente son positivas, todo que sea unha plataforma de lanzamento sempre bo para os grupos, bo para a música galega, porque eso pode significar pois, o dar a coñecer a xente moitas cousas que se están traballando, non? Diferentes propostas dentro da música galega, vemos que hai de todo tipo de propostas e iso é moi bo para todo.